Bos días a todas e todos. Como todos os febreiros, traemos aquí a aprobación do POS, neste caso o POS 26. E o que vamos a aprobar son dúas patas deste plan único que está composto de tres. Unha delas se aprobou nun pleno anterior que foi o POS social, concretamente con 182.181,57 euros. E hoxe o que traemos é a aprobación da achega do PAI, que é nada máis e nada menos que o pago da deuda ca Diputación da Coruña do Plan de Aforo e Investimento por un importe de 273.272,36 euros, e o POS 26, que é o Plan de Obras, por 1.548.543,37 euros. Gostaríame destacar que ano tras ano a Diputación da Coruña en este POS, sobre todo nas partidas iniciales, xa veremos como terminamos este ano, vainos aumentando paulatinamente ano a ano. Este ano, ano 26, xa empezamos de partida con máis de 2 millóns de euros, 55.000 euros máis que o ano pasado. Isto non é só para Ames, senón que é para todos os concellos da provincia da Coruña. Por lo tanto, pois, non sei. Pois, por lo tanto, a inversión para obras e para o plan único da Diputación da Coruña ano a ano vai aumentando e agradeces. Ademais, é un plan moi importante para os concellos porque somos os propios concellos os que decidimos as obras que vamos a facer. Como se suele dicir, somos os que estamos máis cerca dos ciudadanos e os que mellor conocemos o territorio. Vamos a falar un pouquiño das obras que incluímos este ano. Na chegado, decir que deste 1.548.000 euros que levamos no POS, 400.000 euros van dedicados a gasto corrente, e 1.148.543,37 euros vamos a dedicar a obras. Na chega 25, que son 797.044,38 euros, as obras incluídas son a pavimentación de viarios de Agro do Muiño e outros. Estes outros son a zona do Ortoñiño, dos camiños que quedan por arranxar nesa zona e que van incluídos neste proxecto. En pavimentación de Agro do Muiño vai non só incluído tamén toda a urbanización, senón toda a estrada que pasa por diante do colexio de Agro do Muiño. Pavimentación de viarios e acceso de Levoráns, este en Levoráns, a entrada de Levoráns partindo desde a carretera de Bertamirás Negreira, que tamén é unha zona que se está bastante mal e que estamos arranxando e bacheando continuamente. Levamos un proxecto que creo que é moi bonito para o Milladoiro, que é a mellora e o acondicionamento do Parque de Pardiñeiros. Ben é certo que é o parque máis grande de Milladoiro e que está bastante ben, pero queremos que sea o principio do modelo de parques que queremos non só para Milladoiro, senón tamén para Bertamirás. Este é un parque que está en caucho e vamos a meter erva artificial, onde vamos a arranxar o formigón que ten no suelo, porque xa está bastante rugoso e temos información de que algúns nenos se lastiman. E, vamos tamén a arranxalo. A parte deso, tamén temos un problema nos parques infantiles, que a parte dos que temos para que nos entendamos un pouco de madeira, temos os outros que están moi cerrados a edades moi pequenas, e o que queremos é diversificar as idades. E metemos varios xogos para máis edades. Por que metemos este e non metemos outros? Porque o tamaño deste parque permítenos meter xogos de distintas edades. Se o modelo de xogo que metemos para 12 anos o metemos, por decir en algún, o que está na Plaza Manuel Murguía, ese xogo cubriríanos todo o parque, non poderíamos meter todo máis xogos. Facemos un mural, metemos novos bancos, metemos xogos de chan como a Mariola, metemos varias mesas de xedrez, damas, etc. Vamos a cambiar un pouquiño o modelo de parque, pero sobre todo quero darlle importancia a metelos en césped artificial e non en caucho, porque o caucho ao final cos anos hai que cambiálo sempre ou mancha a roupa, etc. En Bertamirás levamos e seguimos co acondicionamento das beirarrúas en Avenida da María. No POS do ano pasado aprobamos en diversas fases acabar xa cas aceras hacia o Concello de Brión e agora empezamos dirección Santiago, neste caso vai a marxen esquerda. E na chega 26, de 751.498,99, 400.000 euros, como dixen antes, van para gasto corrente, e vamos a meter dous proxectos de pavimentación de estradas. Un en concreto de Quintáns Cortegada, onde vai un tramo de Quintáns Cortegada, máis vai outra estrada na zona do Mercuto, e aí vai incluída a estrada de Covas desde o cruce de Lombao hasta os Chalés, para que nos entendamos, e máis unha estrada que hai en Ventosa,
que é onde está pasa unha torre de alta tensión, que hai 2 ou 3 vivendas ali que están aínda en terra, vamos a arranxala tamén. E pavimentación do viario de Guimaráns, este é onde está a farmacia de Guimaráns, desde a rotonda da Bola, pasando por diante da farmacia, e chegaremos hasta onde hai unhas novas vivendas, que, bueno, aí hai varias vivendas novas e desfixaron bastante a carretera, e arranxaremos ese tramo. Meteremos a estrada de Castrigo, e tamén aí vai a estrada que vai por Costolla, por debaixo da ponte onde está a capilla. O que intentamos neste pos, aparte de facer cousas novas, é manter. Durante estes anos estuvamos facendo interiores de núcleos, que tamén van interiores de núcleos no complementario, pero intentamos manter o existente. E intentamos facer un refundido non só das ideas e das obras que este goberno veu conveniente facer, senón tamén de todo aquilo que fomos captando nos plenos. Aquí hai obras en Bidoído, en Casanova concretamente, onde se dixo que unha rúa interior de Casanova quedou sin facer no proxecto anterior e vai incluída. Tamén se falou en Casanova dunha zona onde estuvo limpiando Elenor que quedara moi mal e pediuse que arranxara, tamén vai incluída, neste caso no post-complementario. Aquí falouse de Castelo, en Castelo concretamente non decidín meter os interiores, pero sí empezar por solucionar o problema que a Marquesina, onde os nenos collen o bus do cole, ten un problema de seguridade, intentar empezar por solucionar este problema de seguridade, e que sea ao principio de levar sendas xa non só en Castelo, sino no interior de Castelo, e de aí partir tamén hacia Padrón, Proupín, etc. Aquí van recollidas varias zonas, como dixen, que se foi dicindo no pleno. Tamén fomos recollendo varias cousas de outras presentacións ou solicitudes que fixeron os grupos políticos outro ano. En conclusión, eu creo que é un bo refundido, un pos moi amplio, sobre todo complementario de máis de 3 millóns, casi 4 millóns de euros. Pouco máis vou a decir agora para empezar. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Iniciamos a primeira quenda de intervención, señora Feijóo. Bueno, bo día a todos e a todas. Hoxe estamos novamente aquí para debatir a aprobación ou non do POS 2026, unha achega importante da Diputación da Coruña que nos permite facer investimentos no noso concello que de outro xeito sería imposible. Estamos a falar de un pouco máis de 1.500.000 euros que se reparten entre gasto corriente, 400.000, algo co que non estamos totalmente de acordo, xa que son cartos que se restan dos investimentos, ademais de que este destino a gasto corrente desvirtúa os obxectivos destos plans, a vez que pon en evidencia a dependencia de financiación externa que temos e, polo tanto, a falta de recursos que actualmente ten o noso concello para poder facer frente a estos gastos ordinarios de xestión ordinaria, valga a redundancia. Gastos correntes que, por certo, aínda non nos dixeron cales serán. Pero, bueno, quitando isto, como decía, o resto irá destinado a 6 proxectos que, unidos aos 21 incluídos no complementario, ao final son 27 actuacións que se pretenden realizar no noso concello e que, sin dúbida, redundarán no benestar da veciñanza. Non vou entrar nas obras, que iso xa o fixo o concelleiro, simplemente decir que, poderíamos entrar a discutir se deberían incluir estos proxectos ou outros, se estamos máis ou menos de acordo cas obras que se plantexan, ou se deberíamos consensuar máis os proxectos entre as diferentes formacións. Por exemplo, as nosas propostas sempre foron un pouco encamiñadas á accesibilidade, solicitándolle varias ocasións ao goberno que incluese o arranxo de beirarrúas e pasos de peóns para que fosen totalmente accesibles, ou a mantemento. Incluso poderíamos debatir si se debería ser a veciñanza que fixese esta selección ou priorización das obras, e quizáis nin así chegaríamos a un consenso amplo, pero que non é indiscutible é que calquer investimento que se faga, por pequeno que sexa, é beneficioso para o noso concello e, sobre todo, para a veciñanza de Ames, polo que sempre terá o noso apoio. Non quería deixar pasar tampouco a ocasión sin agradecer desta volta ao concelleiro que se tivera a ben incluir no POS, aínda que sexa no adicional, algunhas das peticións feitas por Espazo Común, tanto a través de escritos como no propio pleno, como, por exemplo, os exemplos que mencionou anteriormente dos arranxos de viarios en Casanova Raíces ou a inclusión de mantemento dentro do POS, xa que, como ben di, non todo ten que ser obra nova, senón que tamén temos que manter e cuidar o que xa temos e esperar
lóxicamente, que todos estes proxectos poidan sair adiante, a ser posible, pois, sin ter que vir pleno tras pleno con subsanacións e que as execucións dos mesmos pois, sexan os desexados tanto nos tempos como nos acabados. Moi ben, moitas gracias, señora Pampín. Ola, moi bo día a todos e a todas. Bueno, como xa se falou aquí, pois este plan único da Deputación Provincial, gobernada polo Partido Socialista e polo BNG, pois é algo moi valioso para os concellos, sobre todo porque, xa o dixemos moitas veces, pois se reparte atendendo a criterios obxectivos, imparciais e do xeito máis xusto posible independentemente da cor política de cada concello, algo que, por desgraza, non acontece con outras administracións gobernadas polo Partido Popular. Polo tanto, pois hoxe traemos boas novas para o noso concello, xa que con esta achega, como ben explicou o concelleiro de Obras, pois poderemos realizar un total de 6 actuacións. En primeiro lugar, gustaríame amosar, tal e como fixemos o luns de xeito interno, a nosa inquedanza ante a falta de previsión a hora de reunirse con noso grupo municipal de cara a debater con nós sobre as propostas para este Plan Post-Plus 2026. Independentemente do que o concelleiro de Obras lle transmitiu aos medios, a realidade é a que é. Co BNG, o Goberno Municipal reuniuse para falar e non para negociar este pos uns minutiños antes de anunciar as actuacións ante a prensa. E agora, antes de falar máis polo miúdo deste Post-Plus, gustaríanos resaltar, sen restarlle importancia ao resto, o que xa dixemos neste mesmo pleno hai xusto un ano. É a nosa preocupación polo estado do proxecto da senda que vai dende Pontemaceira a Carballo, na parroquia de Trasmonte, xa que é unha reivindicación da veciñanza dende hai preto de 10 anos. Temos aquí hoxe un veciño que pode afirmarnos esa reivindicación. No ano 2021 aprobouse por unanimidade o Plan AMES Progresa 21-23, que incluía a realización desta senda peonil. Van alá 5 anos. Por iso que dende o BNG exiximos máis dilixencia por parte do Goberno a hora de subsanar os requerimentos exixidos por parte de Patrimonio. O concelleiro nos trasladou no último pleno que estaban pendente dunha reunión con eles. Agardamos que esa reunión sexa fructífera e por fin se comece con esta obra, como digo, que tanto atraso ten acumulado. E por todo isto, polo que lle solicitamos ao Goberno a maior celeridade posible na tramitación deste e dos outros expedientes vinculados ao POS, sendo conscientes, por suposto, das dificultades do día a día e a situación de sobra coñecida neste concello como é o gran volumen de traballo e a falta de persoal. E xa centrándonos neste plan, que abarca, como dicía o primeiro, esas 6 actuacións, pois, bueno, agradecemos, a par que lamentamos que só 2 das nosas propostas foran incluídas neste POS, e nin sequera no principal, senón no plan complementario. Estas son a renovación da obra de drenaxe transversal en Pedras e a pavimentación de viarios no núcleo de Oca. Non quero deixar escapar a oportunidade de compartir con todo o mundo cales eran as outras propostas que trasladamos dende o BNG ao Goberno, moitas delas trasladadas xa o ano pasado, cando se negociaba o POS 2025. Estas son a segunda fase da Casa da Cultura do Milladoiro, a pavimentación do viario paralelo á cancha de Castiñeira do Lobo, o arranxo da Ponte de Suevos, o arranxo da Ponte das Pontiselas, pavimentación viario Trasmonte que conecta a C544 con núcleo de dita parroquia, cubrición dun dos anfiteatros. Este é algo que xa figuraba no acordo de orzamentos do ano 24 que asinou o noso grupo co Partido Socialista, que pretendía darlle resposta á mocidade que pide lugares teitados para estar e reunirse, o arranxo do chan da pista de Castiñeiro do Lobo, a mellora do paseo fluvial, a pavimentación interna do núcleo de Castrigo e, por último, a actuación integral na zona da Rúa das Hortas, de cara a levar unha solución definitiva que evite a degradación continuada deste espazo público. Lóxicamente, como xa falamos aquí, quen goberna e quen ten a capacidade de priorizar uns investimentos sobre outros e, lóxicamente, quen decide, tal e como dixo o concelleiro de Obras.
dende o BNG temos claro que se gobernáramos nós, o POS sería outro, tal e como quedou patente coas propostas que trasladamos. O único que nos queda é pedirlle ao Goberno unha xestión eficiente e eficaz de xeito que se poidan desenvolver o antes posible estas actuacións e todas as anteriores, como decía, sendo conscientes de que isto repercutirá de xeito positivo na calidade de vida da veciñanza amesá, claro, sempre que se acometan de xeito correcto. Rogamos, polo tanto, a maior da rigorosidade na vixilancia e control da execución das obras, de xeito que evitemos chegar a finais indesexados para todos e todas, como acontece con moitas obras desenvoltas dentro deste ou outros plans. Moitas grazas. Moitas gracias. Polo Grupo Popular ten a palabra a señora Agra. Bo día a todas e a todas. Como ben dixeron os meus compañeiros e o concelleiro, hoxe traemos este pleno un debate que non é o menor. Falamos do plan de obras e servicios da Deputación para o ano 2026, un plan que debería ser unha ferramenta estratégica para mellorar a vida da veciñanza de Ames, pero que lamentablemente volve a converterse en un exercicio de parcheo, de improvisación e de falta de ambición. Porque cando un analiza os números con calma, a primeira pregunta é clara: onde está o proxecto de Ames neste Post-Plus 2026? Como decimos todos os anos, trátase de investimentos. Cada grupo municipal prioriza unhas obras ou outras, pero calquer investimento que se faga no noso concello, benvido é. Se entramos no contido deste Post-Plus 2026, comenzamos cun dato moi significativo que xa dixo o concelleiro. 400.000 euros do Post-Plus 2026 destínanse a gasto corrente. Dentro do Partido Popular, dicímolo con claridade. Os plans provinciais non están para tapar buratos de xestión, están para crear infraestructuras, mellorar servizos e transformar os concellos. Dentro do Partido Popular de Ames mantemos unha posición coherente. Noutros anos apoiamos o uso dunha parte do POS para gasto corrente, entendendo que pode ser necesario para garantir servicios básicos. Este ano destínanse 400.000 euros a gasto corrente e non entendemos que con esos 400.000 euros non se financien obras que xa están incluídas no complementario. Obras que para nós neste ano 2026 poderíamos consideralos como un servicio básico e urxente. Por un lado, as obras de acondicionamento do acceso ao novo CEIP do Milladoiro, unhas obras que, como todos vemos, avanzan a moi bo ritmo e van estar en funcionamento nos prazos comprometidos pola Xunta de Galicia, é dicir, no curso que ven 2027-2028. En segundo lugar, a obra de arranxo da cuberta do pabillón do Milladoiro, única infraestructura deportiva cuberta que temos os veciños do Milladoiro e que filtra auga por todas partes, como é ben coñecido por todos nós. Un plan complementario inflado, pero sen prioridades claras. Anúncianse case 3,8 millóns de euros no plan complementario. Unha cifra moi atractiva para titulares, pero non para a práctica. Non garante execución, nin prazos, nin responde a unha estrategia ordenada. O plan complementario, como sempre dixemos, é para que non nos saiba, é unha lista de desexos, de obras que o Concello quere facer, pero que non depende da vontade do Concello, senón dos fondos que nos dé a Diputación. Porque, digámoslo claro, dos 3,8 millóns de euros que suman as 21 obras que hai no complementario, a día de hoxe, nin o Concello, nin a Diputación puxeron un só euro para levarlos a cabo. O luns, na rolda de prensa, o alcalde criticou a Xunta de Galicia porque o fondo de cooperación era o mesmo cada ano. Dixo que levamos 10 ou 12 anos recibindo a mesma cantidade, pero en cambio que a Deputación realiza unha distribución máis equitativa para todos os concellos, basándose en certos criterios, e que a distribución que realiza a Xunta non é equitativa nin segue criterios que todos coñecemos, está deixando fora a concellos de máis de 30.000 habitantes. Esqueceuse que a Deputación tamén deixa fora por criterios de poboación os concellos de máis de 20.000 habitantes, como pasou recentemente con os bonos Mercanavila. Non vou ser eu a que lle leva contra o alcalde, pero si gostaríame que o alcalde lle preguntara aos concellos veciños se o que leva invertindo a Xunta de Galicia en Ames nos últimos 10 anos é equitativo. Porque, se non me engaño, a Xunta de Galicia leva investido no noso concello preto de 35 millóns de euros. 12 millóns no CEIP do Milladoiro, 2,6 millóns no Centro Médico do Milladoiro, case 4 millóns na ampliación do CEIP Agro do Muiño, máis de 600.000 euros de arranxos de estradas autonómicas, 230.000 euros na coberta de Barouta e, finalmente, os 14,8 millóns de euros que se van a investir próximamente en vivenda pública, sempre que o Concello urbaniza os terreos do 16 de Galtachán,
que xa vexo que non é unha prioridade para este goberno, xa que non teñen nin o proxecto redactado. Despois, claro, botaremos a culpa á Xunta de Galicia cando non podamos entregar as 218 vivendas. Igual que fixeron coas obras do Centro Médico do Milladoiro, que tiveron que esperar máis de 6 meses para entrar en funcionamento por culpa de non ter feito o Concello as obras de urbanización e da cometida eléctrica. Se para vostedes fora tan prioritario, xa non digo que fora no post principal, pero polo menos terían redactado o proxecto e iría no complementario. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o conselleiro señor Nieto. Vou intentar dar resposta ao pouco que me preguntaron, pero si me gustaría decir e aclarar certos temas. En principio, para empezar, está claro que cada un ou cada unha de nós faría o seu post. Aquí estamos sentados 23 e seguro que ningún faríamos igual. Cada un metería as súas cousas, seguramente coincidiríamos en varias cousas, pero igual seguro que non. Gustaríame que seguirades tamén a partir de hoxe que fan outros concellos co POS, porque cando falamos de gasto corrente, eu entendo que prefirades que se meta en obras, nós tamén, Nós, os que estamos no goberno, aseguro que tamén preferíamos que fora para obras, pero hai concellos que van a meter todo a gasto corrente, todo a POS de obras, todo, absolutamente todo. É de distintos colores, aquí non estou falando de colores, estou falando do que vai facer algún concello. Temos que seguir cas beirarrúas, claro que temos que seguir cas beirarrúas, pero mire, Bertamiráns, vamos a acabar a legislatura con casi toda a avenida da Meia feita, eu creo que son moitos metros. Milladoiro vai acabar con todo Rosalía de Castro con beirarrúas novas, Agro da Vella con beirarrúas novas, Rúa da Cruxa con beirarrúas novas, parte de Rúa Figueiras con beirarrúas novas e algunha zona máis que vamos a intentar arranxar. Hai que seguir, sí, claro que hai que seguir, as beirarrúas hai que seguir arranxando sempre. Temos detectadas 5 ou 6 zonas onde temos que actuar, sobre todo en entradas de garaxe, é verdad, pero bueno, hai máis zonas que temos que arreglar. Escarlata, o viario de Trasmonte vai incluído, Pedras vai incluído, a pavimentación do núcleo de Castrigo vai incluído, a arranxe do ponte de Suevos vai incluída, a pavimentación de viarios do núcleo de Oca vai incluída, non me dá 2, dame 5. Digo nada por ter un número, non é unha crítica. Que vamos a facer con Ponte Maceira Carballo? Desde logo que nos pide patrimonio, non. Xa que está aquí un veciño, aproveito para dicirle que o patrimonio pídenos as beirarrúas en Xabre ou en Zahorra. Non sei se está de acordo en que lle metamos as beirarrúas todas en Xabre ou en Zahorra. Por eso vamos a pedir esta reunión co director xeral e intentar aclarar isto. A parte, pídenos enterrar as liñas que pasan polo camiño de Santiago. Non sei por que non lles piden a Telefónica ou a Fenosa, se son deles. Se a partida que temos para facer o proxecto de senda non nos chegaría para enterrar estas liñas. Ora, desde logo que queda claro que este concelleiro en Xabre ou en Zahorra non vai a facer a senda Ponte Maceira Carballo. Xa buscaremos a maneira de facelo de outra forma. Que máis podo decir? As acometidas eléctricas, claro que é un problema as acometidas eléctricas. Fenosa tardounos na senda de Ventín máis de ano e 3 meses en darnos permiso de facer a acometida. Igual que tardou para o centro de salud e igual que está tardando para a S16, que é a única partida económica que nos falta para a redacción do proxecto. Ahora mismo temos todo o proxecto encima da mesa. Falta a partida económica de Naturgy. Tan pronto chegue, saldrá ese proxecto. E pouco máis. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Ten a palabra a señora Feijón. Nada, simplemente decir que para Espazo Común a nosa prioridade, dende logo, é Ames, é a veciñanza de Ames, e como dixen antes, cada un dos grupos, e ademais, bueno, o mismo afirmou o concelleiro, cada un, pois, teríamos as nosas prioridades. Lóxicamente, aínda que nos sentáramos, dificilmente acadaríamos un acordo global, pero, aínda que non estamos totalmente de acordo co reparto das cuantías, en concreto, con que se destine parte dos cartos do POS a gasto corrente, por moito que o concelleiro diga que os outros concellos, a min interésame Ames, non os outros concellos, e me gustaría que esos 400.000 euros puidesen ir destinados tamén a investimentos que boa falta nos fan, pero aínda así, aínda non estando totalmente de acordo nin co reparto das cuantías, nin cos proxectos incluídos, entendemos que todo o que se faga redundará, lóxicamente, no benestar dos veciños e das veciñas e, polo tanto, por responsabilidade, apoiaremos este plan. Moi ben, moitas gracias, señora Pampín.
Sí, bueno, polo que vexo, a verdade é que o concelleiro de Obras non me prestou demasiada atención á miña intervención porque si dixen que agradecía, a vez que lamentaba, que só 2 actuacións foran incluídas neste plan, aínda que non no principal, senón no complementario. Mencionei a ODT de Pedras e a pavimentación dos viarios no núcleo de Oca. Non sei por que agora me contestou así. O que sí teño claro que non vai, senón que mo aclare despois, é a segunda fase da Casa da Cultura do Milladoiro, a pavimentación do viario paralelo á cancha en Castiñeiro do Lobo, a estrada que une a AC 544 con núcleo de dita parroquia. Repito, non estamos falando do mismo viario na parroquia de Trasmonte, a cubrición dun dos anfiteatros, o arranxo da chan da pista de Castiñeiras do Lobo, a mellora do paseo fluvial, a actuación integral na zona da Rúa das Hortas. Entón, a verdade é que non sei quen se perdeu e, por favor, yo pido que me aclare despois porque temos veciñanza preocupada por este tema, si vai a ir, se compromete o viario do que lle falamos en Trasmonte. A verdade é que igual non iba demasiado aclarado nas propostas que lle transmitimos, pero non temos problema en aclararlle hoxe de que viario estamos a falar e se é así que vai incluído, pois o celebramos e o agradecemos. Nada, como decía, pois máis dilixencia e máis rigorosidade na vixilancia da execución das obras, agardando, como decía, que repercuta na calidade de vida dos veciños e das veciñas e adiantamos o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias, señora Pampín. Señora Agra. Para rematar, que quero deixar unha cosa moi claro, que dentro do Partido Popular non vimos a este pleno a confrontar por confrontar, nin a negar por sistema calquera proposta que se traia a debate. Somos conscientes de que gobernar non é doado, de que hai limitacións orzamentarias e de que moitas decisións dependen de outras administracións. Tamén sabemos que cada grupo municipal pode ter prioridades distintas a hora de decidir onde invertir, e iso forma parte da pluralidade democrática deste Concello. Por iso dicímolo con claridade, calquera investimento que se faga en Ames que mellora a vida da veciñanza é benvido. O noso papel como oposición non é poñer paus nas rodas, senón facer propostas, sinalar aquilo que consideramos mellorable e pedir planificación, rigor e visión do futuro. O que votamos en falta neste Post-Plus 2026 non é vontade política, senón unha estrategia clara. Unha folla de ruta que nos diga cara onde vai Ames, cales son as obras realmente prioritarias e como se van a executar no tempo. Porque a veciñanza non entende de plans principais ou complementarios, entende de prazos, de solucións e de feitos. Ames necesita colaboración, non trincheiras, planificación, non improvisación e acordos non titulares. Por responsabilidade, por coherencia coa nosa posición e porque creemos que este plan podería ser mellor, non o imos apoiar, pero tampouco imos a bloquear. Optamos pola abstención, con vontade sincera de que as obras se executen, de que se melloren os servicios e de que no futuro este Concello conte cun proxecto máis ambicioso e máis ordenado. Porque, ao final, máis alá das siglas, todos compartimos, ou deberíamos compartir, o mesmo obxectivo, un Ames mellor para os nosos veciños e veciñas. E nese camiño sempre nos atoparán dispostos a dialogar e a construir. Moitas gracias. Señor Nieto. Pois nada, agradecer o apoio a este plan, cada un cas súas liñas de traballo que pensa que se debería incluir no POS. Pero, bueno, este é un proxecto de POS que creo que incluye todo o que fomos escoitando, ou case todo o que fomos escoitando nos plenos deste Concello, incluído esta estrada de Trasmonte, escarlata que vai incluído. Despois é a estrada que vai á dereita, despois da Semeurgolieta de Trasmonte, dirección Negreira. A segunda. Vai incluída. Genial, Non era por debatir, era por aclarar. Volvo a decir, cada un de nós faría e cada unha de nós faría o seu POS. Este é o proxecto noso que ten unha visión clara do que temos que facer neste POS, que é manter as nosas estradas, manter os nosos camiños, e no complementario, pois, é un complementario moi amplio porque levamos 2 ou 3 obras que non estamos seguros de se o podemos facer con este complementario, pero temos que metelas porque teñen que estar aí, como é o arranxo diante do novo colexio de Milladoiro. Se as obras van a bo ritmo, teremos que meterlo na post-complementario para rematalas nós, pero se por calquer circunstancia non fai falta, poderemos meter outra obra, esta estará aí, ou en Buzoeiras, que ainda non acabamos hai que facer un novo proxecto para ali, que está aquí, que era este que traemos, porque ainda estamos temos o problema dos terrenos que non todos son municipales. É pouco máis que decir, agradecerlle o apoio, tomo nota do que pensamos cada un de nós para os seguintes anos, e nada máis. Moitas gracias.
Bueno, pois moitas gracias. Eu gostaríame aclarar un par de temas que se debatiron aquí sen entrar a confrontar con ninguén, pero sí, lóxicamente, por explicar, non? O primeiro, dicirlles que coincido plenamente no do gasto corrente coas súas intervencións. Sempre tuvemos o criterio de sempre que se pudese evitar non facer investimentos do plan de obras e servicios ou do plan único en gasto corrente. Xo tivemos que facer nalgúnha ocasión anterior, e nesta o temos que facer pois, por unha razón moi sinxela que vostedes seguramente non se lles escapa, que é poder encaixar os orzamentos que que xa coñecen e que pretendemos traer a pleno recentemente. Saben, ademais, porque se dixo en reiteradas ocasións que o gran problema para encaixar os orzamentos municipais era a taxa do lixo, era o prezo que pagábamos polo lixo, que unha parte importante, un 70%, creo recordalo, un 75%, non me acordo agora, se asume ca última modificación da taxa e o resto tamén ten que asumirse de algún dos xeitos, e un dos xeitos é a través do gasto corrente. Tamén lles quero dicir que non é a primeira vez que se trae o gasto corrente a pleno ou no pos. Algúns grupos que gobernaron anteriormente dedicaban máis de medio millón de euros cando non estábamos falando destas cantidades de 1,5 millón, sino que falábamos do pos, tal e como se coñecía daquela, de 600.000 euros. E seguramente non vai a ser a última vez que se traia. Aquí, cando se goberne, cando haxa outros alcaldes ou outras alcaldesas gobernando aquí, outros grupos municipais, podo apostar e podo dicir hoxe que vai a quedar grabado que seguramente van a traer tamén a gasto corrente parte do plan único. E despois aclarar un tema, é certo, e teño que dicir, recoñecer que a Xunta de Galicia, que decía a portavoz do Partido Popular, está facendo un investimento importante no Concello de Ames. Iso non é innegable, os datos están aí e as obras se están vendo, pero iso se debe tamén a unha xestión por parte dos distintos gobernos que estuveron aquí previamente. É dicir, aquí se fixo un centro de saúde cando se fixo, a pesar de que levaba máis de 20 anos prometido e comprometido, con fotos incluso ao lado de cartéis, e se fixo baixo a xestión dun goberno tripartito naquele momento, con moita loita, moito traballo para conseguir que se cedesen aquelas parcelas naquele momento para poder facelo. Ou igual acontece co colexio tamén, co centro educativo que se está facendo. Pero tamén o mesmo acontece non ca cantidad que vostede decía. Ao final, seguramente a Xunta de Galicia en vivenda pública, polo que está agora comprometido, acabe investindo en Ames máis de 50 millóns de euros, con todos os edificios. Pero iso tamén saben vostedes que é gracias a un traballo de xestión que se fixo e, ademais, que somos o Concello agora mesmo que máis parcelas lle ofertou a Xunta de Galicia. E iso é froito do traballo diario e da xestión que se fai desde este goberno e se fixo de gobernos anteriores. Tamén é certo, e teño que dicir, que ás veces hai que facer unha crítica, e non pasa nada porque nos critiquemos. Por exemplo, a Xunta de Galicia leva anos, dentro dos fondos que lle dá ao Concello de Ames, dándolle 800.000 euros, que son os que nos dá sempre. Nin máis, nin menos. A Diputación da Coruña, a realidade e os datos están aquí. O sea, nos levamos no ano 23 157.000 euros, perdón, 1.764.000 millóns de euros, no 24 2.213.000, no 25 3 millóns de euros, e iso sin contar tamén as nominativas. Este é o que ven do plan único. Tampouco contamos aí as nominativas que se nos dan, ou outras cousas que se axudan a financiar, como a MESLAB, como infinidade de actividades culturais, como aos 300.000 euros que se nos deron nunha nominativa, como 1 millón de euros que está comprometido agora para a plaza para o mercado municipal, pero non quita nada, e é certo, e é unha realidade que a Xunta de Galicia leva anos sin modificar o Fondo de Cooperación Local. Por iso será que agora presentaron o anteproxecto de lei para facer esa modificación e incrementar máis cantidade económica. E é certo que os concellos, eu discrepo aí co meu compañeiro Gustavo cando di que hai moitos concellos que dedican unha cantidade moi amplia a gasto corrente, cada un goberna a súa casa como pode, e seguramente a teñen que destinar porque os concellos agora estamos asumindo infinidade de competencias que non son propias, e estamos gastando concellos que son moito máis pequenos que o noso,
E moitos máis avellentados ou envellecidos están gastando unha cantidade moi importante no servicio de axuda no fogar. Co cal, certo, a Xunta invierte en AME? Sí, porque hai xestión. E o cal lle agradecemos tamén, e o cal é a súa obrigación. Pero eu tamén me gusta poñer en valor sempre o traballo que está facendo a Diputación da Coruña e os investimentos que está facendo a Diputación da Coruña, porque, mira, vou a dar outro dato. A Xunta de Galicia investeu no ano 2025 para Fondo de Cooperación Local 168 millóns de euros para todos os concellos de Galicia. 168 millóns de euros. A Diputación da Coruña, co plan único, só para os concellos da provincia da Coruña, investeu 138 millóns de euros. 30 millóns de euros menos. Eu creo que a Xunta pode mollarse un pouquiño máis nos concellos, a verdade, e facer investimento directo con criterios obxectivos, non con criterios de presentar subvencións a abrir o proceso ás 12 da noite e ás 12:10 que xa estean todos os cartos repartidos. Nada máis, moitas gracias. Procedemos á votación. Votos a favor? E Espazo Común, abstencións, Grupo Popular. Moi ben, moitas gracias. Pois damos por rematado o pleno.